mirar. Vamos a estar con a segunda parte. Por favor, mirar, continúe. Preocupa bien o BNG. Preocupa bien o BNG. Señor Millán, continúe. O funcionamento da Consellería de Urbanismo, en especial cos temas relativos á disciplina urbanística. E o segundo motivo polo que chamamos a conselleira a esta comparecencia. E preocúpanos por razóns fundadas. Fundadas, primeiramente, nunha polémica que, para a desgracia de todos e para a vergonza de todos, porque chegou ao Parlamento Galego, se falou ao respecto da disciplina urbanística, en que o Partido Popular deu a entender que no Concello de Moaña non se estaba aplicando en condicións a disciplina urbanística, que en realidade o que se estaba era abusando dos veciños e dando a entender que dentro da súa política de futuro pensaban darlle unha volta á disciplina urbanística de Moaña. Foi unha polémica moi graciosa que ocupou moitas páxinas en Nacional, en Galiza, e moitas páxinas a nivel local, chegou aos medios e demostrou que os moañeses, cando nos poñemos a discutir as cousas, discutímolas con pasión e incluso con capacidade para chegar ao absurdo. Debates que non se producen en ningún concello onde a disciplina urbanística é a que marca as leis, é a que se aplica, aquí converteuse en motivo de debate político, porque non se debe aplicar tanta disciplina urbanística, hai que aplicar o indispensable, a mínimo. Mais ou menos, esa era a conclusión daquel triste, como lle digo, debate. Naturalmente, cando chegaron ao goberno municipal, o 11 de xuño do ano 2011, empezamos a ver síntomas preocupantes de que se ia a aplicar eso de disciplina pero pouca. Disciplina pero pouca, a indispensable. Por exemplo, cando pola prensa nos enteiramos de que nun momento que non coñecemos, nun lugar directamente custodiado polos funcionarios e pola policía local, resulta que alguén se levara algún elemento básico e que eu non sería capaz de describir do ordenador do inspector de obras do concello. Unha desaparición misteriosa e que aínda hoxe non nos explicaron. De vez en cando aparece en algún comentario da prensa. Creo que estiveron vostedes aquí coa policía local, os que están ali enfrente do ordenador. E resulta que en Guadiana o acontecemento foi, meteuse baixo a terra, sale de cando empeza a ser un pouquiño e desaparece. Desapareceu un elemento importantísimo do ordenador do inspector de obras e non sabemos quen é. Pero, ollo, é probable que o levaran os do bloque. Non o sei, eu simplemente me gustaría que se aclarase
ese misterio na terceira fase? Acláreno, acláreno. Acláreno por unha razón. Porque no ordenador do inspector de obras nunca houbo, nin hai, nada. Nada. Todos os informes urbanísticos teñen un soporte físico. Teñen un soporte físico, en papel. Todos eses soportes físicos en papel e os expedientes urbanísticos figuran no ordenador do administrativo e do auxiliar administrativo. Ordenador que ata onde sabemos non lle faltou ninguna peza. Que resulta que os do bloque quixeron roubar unha peza importantísima para boicotear a marcha do Departamento de Urbanismo do Concello de Moaña ao marcharse. Entón foron collerlle a peza dun ordenador onde non hai nada. E, sin embargo, onde está todo, non lle pasou nada. Desde logo, é unha cousa, un misterio moi grande, pero os encargados de resolver ese misterio son vostedes. E non o resolveron. Vamos a chamar ao CSI. Chamaron ao CSI. Estuvo ali a Policía Local, estivo a Policía, perdón, a Garda Civil, non sei se estuvo algún notario, algún investigador privado, e a famosa peza do ordenador aínda non sabemos que é, aínda non sabemos que tiña dentro, aínda non sabemos para que servía, pero desde logo, pro que non servía é para a tramitación dos expedientes urbanísticos. Tamén, se alguén pensou que roubando esa peza, se que roubaron a desaparecer, pero creo que non, sinceramente, como tantos misterios. Pois menudos chapuzas. Según pensaba que con iso se ia librar de algún expediente, ia axudarlle a algún colega, ia boicotear o traballo da concelleira. Menudos chapuzas. Desde esta bancada declarámoslo así. Menudos chapuzas. A próxima vez que vayan ao ordenador do administrativo ou do auxiliar administrativo, que están en perfecto estado. Esa foi a primeira preocupación. Pero a segunda veu casi inmediatamente. É cando nos di tamén a prensa que, polo visto, a Policía Local de Moaña recibira instruccións de non atender aos veciños cando fixesen chamadas para levantar actas de inspección urbanística. Iso foi aos poucos días, estamos falando o 20, 23 de xuño, por aí aproximadamente. E ninguén o desmentiu. O razoamento, non sei se aceptado polo goberno municipal ou non, foi que o razoamento era que contamos cunha boa inspección de obras, entón que non era necesario que a Policía Local se dedicase a eses asuntos. Só hai un pequeno problema, que a inspección de obras funciona de luz a verdes, e funciona de 8 da mañá a 2:30 da tarde. Non funciona os días festivos, non funciona horas antes e horas despois, e non funciona cando os veciños chaman para solicitar que acudan a calquera queixa, calquera denuncia ou calquera comprobación. Por favor, señora. De todos modos, quedou tamén nos misterios. Recordará que nos naquel momento limitámonos moi serios a explicar que, mire, sendo inspectores de obras ou sin ser inspectores de obras, o fundamento da Policía Local, a finalidade da Policía Local é velar porque se cumpran as ordenanzas que dicta o Concello, e entre elas as ordenanzas urbanísticas, que a Policía Local está ao servicio dos veciños e eles saben o que fan
están orgullosos de facelo, tanto se lles pecha a porta do inmoble, como son capaces de colleron de chamar a un cerralleiro, como se nun momento caíu un anaco da placa do seu edificio o chan, como se necesitan que se levante unha acta de ruidos que están facendo os veciños do segundo, como se hai un accidente de tráfico e queren facer un parte amistoso ou non queren facer o amistoso. E tamén está para cando os chamen a comprobar se se están facendo obras ou se están facendo actuacións urbanísticas amparadas ou sin amparar en licencia. É dicir, están para cando os veciños os chamen. E non se pode limitar, entendemos nós, que, mira, para isto traballades, pero para isto outro non traballades. Esa foi as sorpresas do mes de xuño. Deixamos ir, hai 100 días de cortesía, hai 100 días de deixar poñer a andar as cousas, pero pasados 100, pasados 120, chegados os 150, comprobamos que efectivamente nos parecía entender, interpretábamos, ou mellor estábamos equivocados, realmente o Partido Popular, que noutras cousas non cumplía, sin embargo, no que era a súa política de indisciplina urbanística, efectivamente estaba próximo a cumplir. Estaba próximo a cumplir. Non de todo, pero case estaba conseguindo o 100% de cumprimento do seu programa. Neste momento, a alcaldía ditou 24, 25 resolucións en materia urbanística. 25 resolucións en materia urbanística. En 6 meses e medio é pouco máis de 4 por mes. Para algúns será moito, para outros será pouco, para algúns será nada, pero son 25 resolucións en materia urbanística. Se as analizamos, resulta que 5 son de arquivos de expediente. De 25 quitamos 5 arquivos de expediente. Ou ben, porque o expediente iniciado se cumpriu coa recuperación da disciplina, a restauración da disciplina urbanística, entón se pechou ese expediente, ou ben porque se legalizou a obra obxecto de expediente de infracción. Quedámonos en 20. Resulta que 8 son de continuación de tramitación de expedientes. Expedientes iniciados con anterioridade, e que se lle solicita papeleo. Se lle desestiman alegacións, se lle desestiman, ou simplemente se lles dá instruccións de que teñen que cumplir o que non cumpliron. Resulta que outros 6, estamos xa en 15, outros 6 son de desestimación de denuncias de veciños. E non estou dicindo que os denunciantes tiñan razón e os denunciados non a tiñan. Haberá casos e haberá casos. Eu inclínome a dicir neste caso que probablemente as desestimacións sexan acertadas, porque deben ir acompañadas polo seu informe. E os informes dirán se se estima ou se non se estima. Desestimaron 6 denuncias e tamén entra neste apartado pois denuncias e reclamacións á tramitación de expediente. E unha delas é unha resolución para atender unha orde judicial. Se restamos todo isto das 25, resulta que
resulta que en 6 meses e medio, 7 meses, o goberno municipal iniciou 8 expedientes. 8 expedientes. Iniciou 8 expedientes de reposición da legalidade, que son simplemente detectar se se está realizando unha obra e conta con licencia ou non conta, ou se se están cumplindo as autorizacións que se lle deron á persoa para realizar a obra. Non é establecer infracción, non é instar a adopción de medidas por parte do suposto infractor. É simplemente iniciar o expediente, dar coñecemento e informarlle a quen está en curso nese expediente que pode presentar a documentación que considere oportuna. De feito, algúns destes expedientes teñen informe incluso de ser obras legalizadas. E outras son incumplimentos de licencias que facilmente poderán, imagino, se queren os seus afectados poderán adecuar. Pero pasa unha cousa curiosa. Son 8. De 25, quedámonos con 8. Pero que deses 8, antes do 25 de novembro, só hai 3. E os 3 por denuncia. Iniciáronse 3 expedientes en 6 meses e medio, 2 deles por denuncia dun abogado e o outro dun particular. 3 só. E os 5 expedientes iniciados a partir os 5 expedientes iniciados a partir iniciáronse a partir do día 25. Curiosamente, xa non meto no grupo, concelleira, o que iniciou vostede, a alcaldía, o propio día 25. Ese está para hinchar a parte de atrás. Se non serían 2. Son 3, sendo benévolos de que ese ia de seu. E 5 nun mes. O cal nos fai a nós preocuparnos extraordinariamente. Resulta que as consecuencias da nosa acción política son contrarias ao que desexamos. Resulta que durante 6 meses en que non dixemos nada, non hai infraccións urbanísticas ningunha sen o año. E cando denunciamos que existen infraccións urbanísticas e non hai parálise dos servizos urbanísticos do Concello, resulta que aparecen 5 nun mes, 3 en 5 meses. Case mellor vamos darlle a razón a quen nos di que esteamos calados. Case mellor darlle a razón a quen nos di que estamos calados porque haberá menos. Vaya a gracia, incrementáronse notablemente os expedientes de infracción urbanística despois da queixa, e máis multiplicáronse proporcionalmente por 50 o número de... por 50. Sí, tendo en conta os meses, pois por aí, tendo en conta os meses, a proporción, pois, multiplicouse así. Desde que estamos solicitando a oficina de urbanismo que teña máis atención coas denuncias urbanísticas. Non rebatei ainda, pero falta xa parte. O que estou explicando, ainda que intento facelo agradable, é triste. Temos confianza en ti. É triste. Non temos confianza nela, non podemos confiar. Ahora explícanos, pero antes non explico nada. É triste. É triste porque hai dúcias de veciños que solicitan a súa licencia, pagan as súas tasas, pagan os seus impostos
fan a súa cesión, realizan a obra de acordo co que os seus arquitectos que debuxaron e de acordo co que a Xunta de Goberno local lle autorizou. Eu penso que se sentirán defraudados cando saiban que ao mesmo tempo que eles facían iso, outros, a minoría dos seus veciños, podían facer as súas obras, menores ou maiores, sin licencia, podían solicitar unha licencia e facer outra cousa, podían ceder ante notario de reos para o Concello, cederos ante notario, quer dicir, deixar de ser deles para pasar a ser de todos, que é o que quere dicir ceder en escritura pública. Ceder en escritura pública é iso, deixa de ser desa persoa e pasa a ser de todos. E despois podían non facerlle caso a licencia, non facerlle caso ao arquitecto, ao aparellador, non facerlle caso ás instruccións do Concello, e o que é máis grave, a partir do 11 de xuño, non facerlle tampouco caso aos expedientes de infracción que abreu o propio Concello, porque desde o 11 de xuño non se está tramitando prácticamente ningún deses expedientes. Prácticamente ningún. Falei de escritos de tramitación. Falei de 7 ou 8 escritos de tramitación. Perdón, sí. Entre 5 e 6, 11, restando algúns que son de casos repetidos, 6 ou 7 escritos de tramitación. A maior parte deles reiterativos. Non se están tramitando as infraccións que son de cesión a dominio público, de obras feitas sen licencia, de obras que non son legalizables, de obras que teñen expediente judicial e sentencia judicial. Estamos nesa situación e debe ser conocida, a non ser que a concelleira me desmita e sexa capaz de explicarme unha situación que os números non ven, pero supoño que en acto de defensa e explicación saiu na prensa hai pouco a raíz desta polémica, explicando que tiña enriba da súa mesa 13 informes do inspector de obras sobre infraccións urbanísticas. 13 informes. E só se abriran 3 expedientes. Quer dicir, os outros 10 seguirían enriba da mesa. De feito, quedamos asombrados nesta última semana con que se abría un expediente no mes de decembro derivado dun informe de inspección urbanística datado no mes de xullo, 5 meses despois. Ademais, un informe de inspección urbanística que non, supoño que será rutinario, pero que non é calquera cousa. E que probablemente, se non manifestáramos a nosa queixa no momento en que a manifestamos, neste momento, ese expediente, permítanme ser, neste caso, un pouco desconfiado, non chegaría a abrirse. Concelleira, ademais de reconocer nese artigo, nesa intervención de prensa, de que non se estaban abrindo expedientes como pude demostrarle os datos das resolucións de alcaldía, dixo ademais unha cousa extrañísima e que nos preocupa grandemente porque coincide e ratifica a doutrina do Partido Popular e repetirlo no pleno hai un mes, que é que usted vai arreglar as cousas con diálogo. Usted vai arreglar as cousas con diálogo. E querería que me respondera en que artigo non se tramitan as infraccións de tipo urbanístico. Está ben regulado
para defender os dereitos dos veciños, dos cidadáns, os dereitos da administración e os dereitos de todos. Entón, quixera que ampliara, primeiro que explicara estes casos, esta situación, se ten alguna causa, algún motivo, se responde a unha política definida por parte do actual goberno municipal, manter esta liña de actuación. En que consiste o diálogo? En que basea a apelación ao diálogo dentro do que é o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Moaña? En que parte fala do diálogo como aplicación da disciplina urbanística? Despois, en segundo lugar, quixera que me explicara se o diálogo é para aplicarse a todos os veciños ou só a algúns. Iso debe quedar aí, porque curiosamente, mentres abría un expediente de infracción urbanística por unha cesión a público dun resto de retranqueo á vía pública, hai poucas semanas, mentres lle abría a esa persoa ese expediente de infracción, ten paralizados o resto dos expedientes de infracción anteriores a partir do 11 de xuño. Non me diga o contrario. Tennos paralizados. Porque, non me diga o contrario, porque lle estou falando das resolucións que firmou o señor alcalde, que son de arquivo de expediente cando se restaurou a legalidade, de instar o veciño a cumprir coa legalidade. Hai o que lle dixe, está nestes momentos dicíndolle a veciños que lle abre un expediente por non ceder terreos a público, tal como comprometeron en escritura ante notario, e a outros que teñen os expedientes xa rematados con sentencias judiciais desde o 11 de xuño. Aquí non se lle está facendo nada. Entón, a miña pregunta é se o diálogo, tal como entende vostede, vai ser extensivo a todos e a todas, ou vai ser selectivo con aqueles que vostede pensa que debe dialogar. Terceira cuestión, que tamén me parece importante. Admitindo que o diálogo, sen estar nas leis, debe ser a maneira de proceder entre as administracións, entre as persoas, para conseguir o cumprimento da lei, non para tapar o incumprimento da lei, senón para conseguir o cumprimento da lei, admitindo que o diálogo pode ser un primeiro medio, admitindo, en trazos xerais. O diálogo vai aplicarse únicamente ás materias urbanísticas ou vai aplicarse tamén á xestión das multas de tráfico? Porque estamos falando de cousas non iguais, pero similares. Non estamos falando de cousas iguais, pero similares. Imagínome que unha persoa a que se le require que ten que, un supoñer, gastar 1.500 euros ou 2.000 máis do que tiña ela pensado na obra e ceder 10 metros a público porque é obrigado que fixera, que fastidia moito, mellor nin cederlo nin gastalo. Pero tamén a aquel que lle calca unha multa de 300 euros, porque deixou o coche onde non debía, porque circulaba a velocidade a que non debía, porque ia beber un poquinho máis do que debía, tampouco lle parecerá un día afortunado. E, polo tanto, os veciños deben saber
se o diálogo só se aplica para certas ordenanzas, se o diálogo se aplica para todas as ordenanzas, se o diálogo vamos a arreglar as cousas falando, vai ser a maneira de aplicar as ordenanzas e aplicar a normativa e a lei no Concello de Moaña, etcétera, etcétera. Para a primeira intervención creo que é suficiente. Creo que queda meridianamente claro que por razóns que supoño e se me escapan, non foi a disciplina urbanística a principal preocupación da concelleira de urbanismo nos últimos meses. Podemos, e de feito dixémolo, que nestes momentos non existe disciplina nin vixiancia da disciplina urbanística en Moaña. Hai casos constantes, hai casos patentes, hai casos coñecidos en todos os barrios, algún que clama o ceo, e que me imagino que ustedes tamén deberán chegar ás orellas. A ver, por favor, eu que vos pido a rematar antes que non interromper a quen está Gustaríame que nos explique, por lo tanto, se a súa línea de traballo vai ser esta, que leva marcada nestas 6 meses. Se a súa política de disciplina urbanística continuará sendo a de deixar facer ata que alguén se queixe. Unha política urbanística tamén moi coñecida neste concello, en outros, pero quixeramos saber se vai ser a súa. Quixeramos saber que nos dixera se pretende que o trato sexa igualitario para todos os veciños e todas as veciñas. E que nos dixera cal é o límite do diálogo. Se o diálogo é para todos e se o diálogo ten algún límite, se acaba nalgún sitio. Nada máis. Bien, señor Millán. ¡11 Dios! Acabó, señor Millán. A ver, empecemos. Lo primero. Decía que era famoso, digo a la prensa, la indisciplina urbanística que hay aquí ahora en Moaña con el actual gobierno. A la prensa también llegó la operación Cazo, ¿no? Por decir, ¿no? Por decir. A la prensa llegan muchas cosas, que sean reales o no es otra cosa, ¿verdad? Indisciplina urbanística. Cuando sea un poco más concreto, por favor, a ver. Ordenador, pues por supuesto, menos, vamos a ver, es que porque no hay dinero, que si no llamaríamos al TSI, que aún está muy pendiente. Pero una de dos, o el inspector de obras miente, o está loco. Una de dos. No sé. Porque fueron sus palabras exactas, que le habían desaparecido. Él. No denunciamos nosotros, denunció él. Y esto fue el lunes por la mañana, el 13 de junio, cuando entramos nosotros. 13 de junio, cuando entró él, a lo mejor ya estaba desaparecido del fin de semana. Puede ser, no lo sé cuándo desapareció. El 13 de junio me lo comunicó. No interrumpas. No, calladito, que yo he estado calladita mientras que he estado callada. Lo de que se le dio la orden a la policía para que no fuera a atender a los vecinos es totalmente incierto. Eso sí,
hay que tener en cuenta una cosa, policía sí, para el fin de semana, pero por la semana, lo que son denuncias urbanísticas, hay dos inspectores. ¿Por qué se tiene que ocupar la policía de cuestiones urbanísticas cuando hay dos inspectores de obras? ¿Por qué? Cuando la policía tiene muchas más otras cosas en las que trabajar. O ponemos a todos los policías de inspectores, o no sé. Hay dos inspectores. Por la semana se encargan los inspectores de las obras, ilegalidades y demás, y denuncias urbanísticas. Por el fin de semana se encargará la policía, que es cuando no están los inspectores. ¿Bien? Todas las denuncias, todo lo que acaba de sacar, todas las denuncias que están ahí, que usted tiene, copias que les he dado, llevan un previo informe. No hay nada que no vaya con un previo informe del inspector. Previo informe. Dice que si son pocas, que si son muchas. Dígame una cosilla. ¿El gobierno que inicia muchos expedientes o que abre muchos expedientes es el mejor? ¿Dónde lo pone? ¿Dónde lo pone? Dígame. Por más que abra expedientes, ¿es mucho mejor? Es igual que no, el gobierno que es barato, ¿no? Es barato, simplemente porque hay solamente dos exclusivas, es un gobierno barato. No quiere decir que haya calidad, no, es barato. Igualmente, ¿no? Pocas denuncias tienen que ser malos. A cojones tienen que ser malos. Dígame una cosita, ¿dónde pone que haya un plazo para abrir un expediente? ¿Dónde lo pone? ¿Qué plazo hay? Dígamelo usted. ¿Qué plazo hay? Porque si por plazos hablamos, yo puedo abrir muchísimos por aquí que están sin abrir. Puedo abrir muchísimos. Ustedes verán. Ustedes verán. Si hay un plazo, hay un plazo. Yo llevo 6 meses y ustedes llevan años. Aquí siguen habiendo algunos que no se han abierto. Dígame. Cada denuncia lleva un estudio. Si fomento el diálogo, si no fomento el diálogo, eso es cosa mía. ¿O acaso hay aquí una plantilla? ¿O acaso es una irregularidad fomentar el diálogo? ¿O soy culpable de algo por fomentar el diálogo? Dígame. ¿Es lo importante el fomentar el diálogo, el que si fomento el diálogo, si no lo fomento y demás? No lo entiendo. Lo importante es que me diga dónde está la ilegalidad. Lo que hago mal. Dígame dónde está la ilegalidad de lo que he hecho mal estos 6 meses. Dígamelo. ¿Dónde está lo malo? ¿Qué es? ¿Levantarse por la mañana y meter expedientes de infracción a todo Cristo y repartirlos como caramelos? ¿Eso es lo bueno? ¿Es así? Repartir expedientes, levantarme solamente con el único pensamiento en la cabeza de repartir expedientes. El urbanismo no solamente expedientes, lleva una gestión, unos trámites administrativos y atención a los vecinos, lo que antes tampoco se hacía. Atención, atender a los vecinos, que nunca se atendía.